O Bloque leva moitos anos pulando por un museo de romanización en Lugo. Creemos que é fundamental para Lugo, pero para Galicia tamén. Neste sentido, vistas as últimas novas en que está en stand-by este edificio, pois decidimos recordarnos todos a importancia de que ten este edificio para Lugo e para Galicia. Neste sentido, pedimoslle a Adolfo, do que xa reitero aquí a noso agradecemento tamén como Bloque Nacionalista Galego, como estudioso da historia da nosa cidade e do país e de moitas máis cousas, que viñera a dar unha conferencia sobre este edificio, que se prestou inmediatamente, como fai sempre, cos temas que son de interés para Lugo, cos temas que son de interés para a nosa cidade, sempre se presta de maneira altruista a estar ali onde se lle pide, e desde logo para min como responsable local do Bloque, pero sobre todo como lucense, pois bueno, quero agradecerlle personalmente pois esa actitude que ten sempre co noso acervo cultural e co nosa cultura. En primer lugar vai falar o portavoz municipal do Bloque brevemente, Antón Bau, que aí atrás tamén tivo a responsabilidade de Concello de Cultura, un pouco para expoñer o que a historia deste edificio, a historia do proxecto deste edificio, a historia do proxecto de romanización durante estos anos que levamos padecendo os lucenses. E sen nada máis, pois, por favor, Antón. Moitas gracias, Alex. Boas noites a todos e a todas. Moitas grazas por asistir a este acto que organiza o BNG, que o fai un pouco na liña do que decía Alexandre, para chegarmos ou afondarmos no que debe ser a concienciación social en xeral sobre o patrimonio, pero nun caso tan particular como este, sobre un elemento do que xa falará moito mellor do que podo facelo eu, Adolfo de Abel Vilela, tan importante para o patrimonio histórico, arquitectónico, cultural, non só lucense. Esta é unha parte tamén que comentaba Alex antes e que creo que hai que salientar, non só lucense, sino galego, patrimonio galego. En ese sentido, creemos que é importantísima esa concienciación social. Ás veces, facendo un pequeno repaso cara atrás, cara a historia deste concello e do seu patrimonio, valga a redundancia, parece que ten unha parte malfadada, desgrazada, en canto a que durante as últimas décadas, ou máis aló das últimas décadas, desapareceron importantes edificios que constituían un acervo importantísimo dese patrimonio arquitectónico lucense, e desapareceron en gran medida derivado dunha falta de planificación á hora de acometer a súa conservación ou a súa reutilización, para que se mantivera no presente tamén como unha xoia valiosa de cara ao futuro. Estaba a pensar, antes de entrar neste acto, no que ocorreu co edificio do Gran Teatro, ou no propio emprazamento de onde está agora o cuartel de San Fernando, que ocorreu con aquel edificio de barras eléctricas. Unha falta de planificación que debería ter sido suficiente para aprendermos e evitarmos problemas como o que se suscita agora mesmo co cuartel de San Fernando. Unha falta de planificación que, sen embargo, non desapareceu a hora de poñer en marcha proxectos neste país e tamén nesta cidade que se poden calificar de baleiros de contido, pero moi custosos, e que hoxe en día están a ser máis unha rémora que un elemento de presente e de futuro de cara á nosa cultura e ao noso patrimonio. E estou a pensar na Cidade da Cultura, ese macroproxecto, insisto, que nada está aportando á historia e á cultura deste país e que, sin embargo, si está aterrando numerosos recursos públicos, un proxecto de Cidade da Cultura que con unha mínima parte do que se está gastando nel se podería conservar e poñer en marcha ese proxecto tan arelado do Museo da Romanización no cuartel de San Fernando. Ou, por citar un caso local, do museo coñecido Museo Interactivo da Historia de Lugo, o famoso MIL, que tamén é un proxecto que sempre calificamos así dende o Bloque Nacionalista Galego, baleiro de contido, e que é máis un problema que unha solución para a cultura neste concello. A historia do cuartel de San Fernando, entrarmos xa o máis concreto, comeza xa no ano 99, cando se asina un convenio entre
daquela Consellería de Política Territorial e o Concello de Lugo para construir aí un auditorio. Aí comeza os avatares que veu sufrindo ata a data presente o cuartel de San Fernando. A partir de aí se inicia o proceso para que o Concello, que segundo aquel convenio era o que tiña que facerse con ese espazo que pertencía ao Ministerio de Defensa, adquira ese cuartel e que coa colaboración daquela Consellería de Política Territorial se pase a construir aí un auditorio manténdose, eso sí, a propiedade para o Concello, que sería quen se tería que encargar do mantemento dese futuro auditorio. No ano 2003 o Concello consigue esa adquisición do cuartel para auditorio e aí comeza un dos, como decía antes, avatares máis peliagudos de todo este tema. Cando se elabora aquel proxecto para a construción dun auditorio, se aproba un proxecto, quero recordar, proxecto que é reformado e que supón a intervención dunha entidade, da entidade que vela polos bens patrimonio da humanidade, como era xa considerado nese intre a muralla de Lugo, e que pon en cuestión, polo tanto, a construción dese proxecto de auditorio, insisto, que foi reformado sobre o proxecto original. Eso provocou a actuación do ICOMOS e que aquel proxecto para construir un auditorio se viñera abaixo. E a partir de aí comeza o que poderíamos designar como responsabilidade por parte da Administración Pública da Xunta de Galiza, que naquel intre dúas consellerías gobernadas polo Bloque Nacionalista Galego, a Consellería de Cultura e a Consellería de Vivenda, máis tamén a Consellería de Política Territorial, deciden elaborar un novo convenio para poñer en marcha un proxecto tamén moi arelado, non só para Lugo, insisto, tamén a nivel galego, que é a construción dun centro de interpretación e museo de romanización nese espazo do cuartel de San Fernando. E aí comeza a seguinte fase, a que hoxe nos trae aquí. Elabórase no 2008 e asínase un protocolo de convenio entre esas tres consellerías e o Concello de Lugo para poñer en marcha o proxecto. Este protocolo ten unha modificación, un cambio con respecto ao anterior, ou aquel primeiro convenio do ano 99. O cambio sustancial é que a Xunta de Galiza, a través desas consellerías, non só se compromete a poñer en marcha ese proxecto de construción do Museo da Romanización, a dotalo dos recursos orzamentarios necesarios para construílo, sino que tamén asume nese protocolo a titularidade, a propiedade do propio cuartel de San Fernando para a continuación da construción dese Museo da Romanización tamén asumir o mantemento do propio museo e o funcionamento do propio Museo da Romanización. Digo que é un cambio sustancial e que forma parte dese protocolo con respecto ao anterior, porque é hoxe unha das cuestións que está en discusión e que está provocando a parálise dese proxecto e está provocando que o cuartel de San Fernando se atope nunhas condicións que, se non se abordan definitivamente, poden levar a súa ruína definitiva. No ano 2009, tamén é conveniente salientalo, se procede por parte da Xunta de Galiza a declaración de BIC, de ben de interés cultural do cuartel de San Fernando. E ata aí, o que nos viñamos atopando a partir do cambio de goberno na Xunta de Galiza é cunha paralización absoluta do proxecto do Museo da Romanización. Hai polo medio tamén un recurso interposto entre empresas que se presentaron ao concurso do proxecto para o Museo da Romanización, pero a Xunta de Galiza paralizou tanto para finalizar ese proceso como tamén ir dotando de recursos económicos nos orzamentos que elabora a propia Xunta de Galiza ano tras ano das partidas necesarias tanto para o mantemento e a conservación como para iniciar o proxecto do Museo da Romanización. E esa é a situación hoxe en día, situación que salta definitivamente á luz tras unha serie de iniciativas parlamentarias neste último mes, nas que a directora xeral de Patrimonio expón claramente que a Xunta se desentende tanto da propiedade que tiña asumida nese protocolo a titularidade
do cuartel de San Fernando como de iniciar o proxecto para o Museo da Romanización, e liga as dúas cuestións, indicando que ao non haber fondos, ao non haber orzamento para poñer en marcha o proxecto do Museo da Romanización, tampouco está disposta a asumir a titularidade que contemplaba o propio protocolo asinado no ano 2008 e que xa viñera adiando durante moito tempo, posto que o Concello xa fixera absolutamente todos os deberes sobre este tema, enviando toda a documentación necesaria, e só estaba isto a expensas de que o Consello da Xunta aprobara ese recoñecemento da titularidade do cuartel de San Fernando. Pero agora, tras esa resposta parlamentaria, sabemos que a Xunta non está disposta nin a empezar co proxecto do Museo da Romanización e, polo tanto, en consecuencia, eso, segundo os seus argumentos, a tampouco proceder a ningún gasto nin a dispoñer de ningún recurso económico para o mantemento do cuartel de San Fernando. Esa é a situación hoxe en día, situación, insisto, que nos debe levar a unha toma de concienciación social sobre o que pode ocorrer con este elemento, este edificio fundamental no patrimonio lucense, dada que a súa situación, supoño que Adolfo algo mencionará desto, visible para calquera que pase por ali preto, non? Unha situación que está provocando pois un proceso de ruína do edificio e, polo tanto, de deterioro do que é a propia arquitectura, importante arquitectura deste espazo. E digo que hai que tomar en consideración ese proceso de concienciación social para que isto non quede única e exclusivamente nun debate de carácter político, que ten que haber, e o haberá en sede parlamentaria. O Bloque Nacionalista Galego vai presentar unha iniciativa no Parlamento e de cara aos orzamentos da Xunta que se están a elaborar para o ano 2014 para que se inclúan as partidas necesarias para o mantemento, para a consolidación, polo menos inmediata, do cuartel de San Fernando, tamén para que se inicie o proceso de construción dese Museo da Romanización, se avance nese proxecto de Museo da Romanización. Tamén non só o debate se vai cinguir a sede parlamentaria, senón que o vindeiro luns no pleno do Concello de Lugo vai haber dúas mocións, unha delas do Bloque Nacionalista Galego, tamén sobre este tema. Cal vai ser a nosa posición? Cal é o que debemos pedir á Xunta de Galiza neste momento, e non só dende o ámbito político, sino dende a sociedade lucense, e insisto, eu creo que galega mesmo, porque é un ben deste país, desta nación. Imos pedir que ese proxecto de ninguna maneira, o proxecto do Museo da Romanización, quede adiado ou se paralice por máis tempo, que se vaya, que se definan xa cales son os prazos e os orzamentos que son necesarios para desenvolvelo, e sobre todo, o máis urxente, o máis inminente, a decisión que hai que tomar xa é que por parte da Xunta se colabore co Concello directamente á hora da consolidación do edificio para evitar, insisto, esa ruína, un deterioro maior do cuartel de San Fernando. Todos sabemos que se ven un inverno con unha climatoloxía adversa como puido ser o anterior, pois o edificio vai sufrir aínda moito máis. Entón é necesaria a súa consolidación inmediata. Nos imos pular, aínda que creemos tamén que o Concello non ten ningunha responsabilidade neste momento e que é unha deslealdade absoluta por parte da Xunta de Galiza non asumir a titularidade dese ben que no seu momento asinou nese protocolo e que, polo tanto, ten unha responsabilidade sobre ele como patrimonio que é histórico de todos os galegos e galegas e dos lucenses, e que debe asumir a súa responsabilidade e colaborar directamente co Concello. Se o Concello ten que poñer unha parte de algún recurso económico, algunha parte orzamentaria, pois que faga, pero é a Xunta que ten que asumir a maior parte de todo isto e ten que comprometerse directamente e inminentemente con este proxecto. Iso é o que o Bloque Nacionalista Galego vai defender no vindeiro pleno, no Parlamento de Galiza, en todas as instancias, pero insisto e remato, o que queremos é fundamentalmente facer un chamamento á sociedade lucense para que tamén se movilice, para que tamén este activa a hora de demandar e evitar, insisto máis, que volvamos a cometer un erro na historia desta cidade e que un edificio emblemático importantísimo poda quedar destruído. Pola miña parte, nada máis, moitas grazas e doulle paso a Adolfo de Abel Vilar. Grazas. Bueno, boas tardes. Vamos a falar logo algo, decir algunhas cousas sobre
un edificio que a min xa hai moitos anos que me interesou. No ano 93, é dicir, xa hai 20 anos, eu publiquei un artigo na revista Espacio, Tiempo e Forma, na serie sexta da UNED, da Universidade a Distancia en Madrid, sobre o cuartel de San Fernando, como un exemplo de arquitectura neoclásica. Entón a mí pedíronme que eu falara da importancia que ten tanto desde o punto de vista histórico como desde o punto de vista arquitectónico este edificio. Que se pode decir del? Pois, en primeiro lugar, decir que Lugo foi sempre unha cidade de paso. É dicir, cando os romanos fundan Lugo aquí, seguramente era porque debía de haber por aquí unha encrucillada de camiños e debía de ser un lugar axeitado para establecerse, non? O caso é que as tropas que viñan de Castela para embarcar na Coruña ou as que desembarcaban na Coruña pois e viñan cara a Castela, pois tiñan que pasar por Lugo, pola cidade. Os arqueólogos ou algún arqueólogo di que o porto da Coruña o porto de Lugo era a Coruña, non? Entón é así, é dicir, Lucus Augusti era a cidade máis importante de Galicia, da Galaecia romana, o sea, de moito máis do que a Galicia actual territorialmente, e o seu porto era a Coruña, non? Por eso non sei por que se dan tanto potos da Coruña, os que tiñamos que darnos o pote éramos os de Lugo, non? Sin embargo, pois é ao revés, nós sempre humildes. Ben, entón, cal era o problema? O problema era que os exércitos, igual que as comitivas reais, estaban formados por moitos centos de persoas. E eses centos de persoas había que darlles aloxamento, había que darlles casa, para que puideran dormir, non? E tamén lles había que dar de comer, e iso moitas veces creaba moitos problemas. Hai que ter en conta que a cidade de Lugo foi sempre, agás da época romana, unha cidade con moi pouca poboación. Nesta época en que se vai a construir o que chamamos cuartel de San Fernando, pois que na segunda metade do século XVIII Lugo tiña 240 veciños. 240 veciños, hai que diferenciar, isto é algo lioso, hai que diferenciar o que son os veciños do que son almas. É dicir, almas somos individuos, e veciños era o que tamén chamaban lumes. É dicir, nunha casa podía haber varios lumes, que quería decir iso, que podían vivir varias familias. Entón, os veciños era o equivalente a unha familia. E entón, pois, temos que multiplicar eses 240, unhas veces, algúns recomendan por 4 e outras veces por 5, non? Pero, bueno, naquela época, pois, eu creo que é unha cantidade, eu creo que máis ben o mellor curta, 4 ou 5 persoas, o cal quere decir que Lugo tiña sobre uns 1.200 habitantes. E sempre aparece na documentación que había moi pouca casa. Claro, deses 1.200 habitantes, se empezamos a descontar o que era o clero regular e secular, pois é que prácticamente non queda casi nada, non? Tiñamos o convento de Santo Domingo, o convento de San Francisco, o convento das Dominicas de Santa María Nova e o convento das Agustinas Recoletas que estaba na Praza Maior, e despois tiñamos o clero catedral, todo o clero que estaba na catedral, e o resto do clero parroquial, non? E outros cregos que andaban por aí a velas vir, chamábanlles os paniaguados, porque os pobres, a ver, cando moría un rico para poder ir botar unha misa que lle deran 3 reais, non? Bueno, pois esa era a situación. Había que darlles, cando pasaban estes corpos de exército, había obriga de darlles nas casas
nas casas dos pobres, porque os ricos estaban exentos. Eso, o que sea aficionado á ópera, pois eso aparece no Barbeiro de Sevilla, non? Cando o protagonista, o Lindoro, non? Vai disfrazado de militar a casa onde está a súa amada Rosina e quere engañar o señor da casa dicíndolle que lle ten que dar ali aposento, non? E o outro dille que non, que está exento e vai buscar os papéis. Bien, pois os ricos estaban exentos, por tanto, digamos que era o estado máis pobre o que lles tiña que dar aloxamento. O aloxamento consistía en que había que facilitarlles cama, mesa, lume, sal, auga e vinagre. Que en realidad, si quitamos o vinagre, o resto era o que no que tamén consistía a hospitalidade. É dicir, a hospitalidade que se daba aos peregrinos era exactamente igual. Bueno, é que, claro, pode chamar a atención ao mellor que se lles tivera que dar mesa, lume, sal, auga, é que era para cociñar, porque incluso nos mesós non chegaba un que se sentaba nunha mesa e lle poñían a comida, é que había que ir comprala, que había que ir a carnicería, comprar a carne, levala ao mesón e ali preparabanllo, previo pago pois dunha cantidad. Ben, entón, pois claro, se viña un batallón, pois podían ser ao mellor 1000 homes ou cerca deles, ou podía pasar, non? Pois non había camas suficientes para poder aloxalos. O habitual era que cando eran soldados dormisen 3 en cada cama, o sea que unha cama era ocupada por 3 homes. Pero, como veremos no caso xa dos inválidos de guerra, eses entón, debido ás súas problemas físicos, pois estaba regulado que tiñan que ser 2 por cama. Ben, aquí estamos sempre falando de cuartel de San Fernando, pero é que o cuartel de San Fernando en realidade naceu como hospital de inhábiles ou de inválidos de guerra ou militares, non? É dicir, en París hai o famoso os inválidos, non? Onde están ali pois o monumento funerario de Napoleón. Pois nós tamén tivemos, evidentemente moitísimo máis modesto, o noso cuartel de inválidos. Bueno, entón, como aparece este cuartel? Cal é o motivo da súa construción? O 16 de decembro do ano 1748, Fernando VI destinou a metade do que recadaba a Real Facenda para que se puidesen facer cuartéis nas cidades por donde solían pasar estes contingentes, porque constantemente se estaban queixando de que tiñan que soportar pois a incomodidade de ter que darlles aloxamento. Entón, inmediatamente, o ano seguinte, no ano 1749, en concreto o 13 de outubro, o Concello de Lugo apresurouse a solicitar ao rei pois que a construción dun cuartel aquí na cidade. E ese cuartel pois foi aprobado o 3 de marzo do ano 1751, pero a realidade é que por motivos económicos esa obra non se empezou ata o mes de outubro do ano 1779, é dicir, 28 anos despois de que se solicitara e de que en teoría se aprobase a construción do cuartel. E isto é un mal endémico na cidade de Lugo. É dicir, cando foi da ponte, pois tamén deberon de pasar 20 anos hasta que, supoño que por
casualidade, o destino pois fixo que houbera un ministro de Fomento que era daqui e dixeron, pois vou facer a ponte de Lugo, non? Bueno, o do auditorio xa non digamos os anos que hai, que todos os pueblos de 5, 6.000, 7.000 habitantes de Galicia teñen un auditorio, en Lugo, que temos cerca de 100.000 habitantes, pois estamos sin el, non? Bueno, pero é que ainda hoxe nos medios ven de que, sí, van entregar o edificio no 2015, pero despois non vai ter nin asientos, nin tanto, pa que o queremos? É dicir, se só vamos ter o cascarón, pois pa que nos sirve ese edificio? Pa nada, non? Bueno, pois nada, pasarán tamén 20 ou 25 anos, porque parece ser que é o que históricamente lle corresponde a Lugo. Pero, fíxense ben, tardaron 28 anos en iniciarse as obras, pero despois ainda tardaron 10 anos máis en facerse. Ou sea que foi no ano 1790 cando se lle entregou o corpo de inválidos. É dicir, que este naceu como un hospital. O 28 de abril do ano 1745, Felipe V modifica as ordenanzas de 31 de xaneiro de 1734 e crea 33 reximentos de milicias, e entón o que fai é incorporar os inválidos de guerra como cadros de mando pola experiencia que tiñan. Tiñan que ter como mínimo servido máis de 12 anos, e entón considerábanos como xente experta. Bueno, daquela, pois estes eran casi todos de infantería, non? Bueno, pois os métodos de guerra, pois en realidad cambiaron con Napoleón, que din que foi o que pois elaborou pois unha estrategia distinta. Antes, por eso temos unha muralla, non? Porque o sistema de defensa era meterse dentro e evitar que non entraran os que querían asaltar. Esta era a táctica, non? Entón Napoleón di que deso nada, que hai que dar o cara a cara en campo aberto, e por eso pois a Napoleón non lle importaba para nada asediar cidades como ocurría na Idade Media, non? E xa non falemos das técnicas actuales, é dicir, agora pois xa unha muralla non vale para nada, nin vale nada para nada, non? Porque é todo tan sofisticado que a destrucción tanto das cidades como das persoas pois non ten absolutamente, o mellor seguramente é menos sanguinario que era antes, non? Porque moitas veces cando vexo nas televisións as películas da Idade Media ou dos romanos, ali veña a cortar, pon sangre por todos os lados, é unha auténtica carnicería. O mellor hoxe non é tanta carnicería, pero en fin. Bueno, entón, os reximentos de inválidos, evidentemente, claro, todas as guerras pois producían xente que unha morría, outra salvábase, pero quedaban sin pernas, sin brazos, debido tamén ás infeccións, ás gangrenas, e entón os ciruxáns tiñan que facer amputacións, e claro, pois esa xente tiña que ter un cuidado especial, non? Entón, digamos que o que chamaban os hospitales en realidade eran como residencias, non? Os hospitales tamén que había na Idade Media, os hospitales de peregrinos, en realidade eran albergues, non? E eran como asilos. É dicir, que cando vexamos pois na Idade Media falar, ou na Idade Moderna falar de hospital, pois non debemos de ter o concepto de hospital que temos hoxe, non? Senón que realmente eran como asilos ou como albergues, non? Onde pois se cuidaba as persoas que estaban ali asiladas ou que vivían ali. Bueno, pois os reximentos de inválidos organizáronse por real instrucción de 7 de xullo de 1732 e posteriores. E o 20 de maio de 1748 agrupáronse en 3 compañías que estaban situadas en Cataluña, en Valencia e en Galicia.
O 24 de xaneiro de 1753 establecense en Toro, na cidade de Toro, os reximentos de Cataluña e Valencia por estar nesta cidade o reximento de inválidos de Castela. Pero, o 28 de maio de 1761, Carlos III decide reducir os corpos de inválidos a compañías soltas establecidas en Sevilla e en San Felipe, en Valencia. Os inhábiles quedan distribuídos en 26 compañías que lle tocan 8 a Sevilla, 7 a Lugo, 3 en Toro e 8 en San Felipe. En 1756, pois xa que os inválidos iban polo menos entre 400 e 500 inválidos iban a vir a Lugo, pois hai que buscar un solar para construílo. Os primeiros inválidos chegan aquí a finales do mes de agosto do ano 1756. Claro, aínda non existe o cuartel. Acabo de dicir que o hospital entreganllo en 1790. O sea que desde 1756 até 1790 os inválidos teñen que residir en casas particulares. Bueno, que é o que lles ofrecen? O piorcillo. É dicir, os baixos queixanse, hai queixas de que son húmidos. Hai que ter en conta, claro, que é unha xente que ten problemas, non? Bueno, pois ou lle dan os baixos que son húmidos ou lles dan os baixo cubiertas, os fallos. Os fallos, é como eran os fallos. Din que entraba, claro, as lousas, entraba o vento por todos os lados, o sea, o vento e o frío, non? E Lugo, pois, é unha cidade que, como decía o arquitecto Nemesio Cobreros cando facía os informes, en unha ciudad en donde el invierno dura 9 meses. Bueno, pois é así, é dicir, os pobres inválidos, pois, estaban nunhas situacións pésimas. Pero é que, ademais, tamén faltaba alimentos. Claro, de repente, nunha cidade de 1200 habitantes, caenlle 500 máis, pois, era como se fora aumentar a terceira parte a poboación, non? E tamén se queixan de que faltaban alimentos. Entón ven un inspector e a vista da situación en que estaban, pois recomendou que trasladaran os inválidos para outro sitio, porque a situación que había aquí, pois, era pésima, non? Era mala. Bueno, o caso é que ese tema mellor, peor solucionouse, e entón hai que buscar un solar. E onde o atopan? Pois onde se construiu o cuartel. E por que escolleron ese lugar? Porque ese é un lugar que sempre tivo vocación sanitaria ou hospitalaria. Hai que ter en conta que en fronte do cuartel de San Fernando está a igrexa do Hospital de San Bartolomeu. É dicir, aí é onde estiveron as torres do conde Don Fadrique, na Idade Media. Entón, en 1621, o bispo Don Alonso López Gallo traslada o Hospital de San Bartolomeu, que estaba nas Cortiñas de San Román, no que hoxe é a Praza Maior, ás torres do conde. Entón, readaptan ese edificio, que era un palacio, era un edificio civil, digamos, unha boa casa particular, adaptano, pois, por servicio que iba a ter, que é hospital, que precisamente no ano 1621 é cando se instala aí o Hospital de San Bartolomeu, ata o ano 1857, en que houve un incendio e ardeu todo, non? E entón, pois, tiveron que trasladar os enfermos que estaban aí nese hospital,
o convento de Santo Domingo, que xa era propiedade municipal. O convento de Santo Domingo fora desamortizado e o Estado entregoullo ao Concello. E entón, pois, o mellor sitio que tiña, pois era o convento de Santo Domingo, que estaba dedicado a varias cousas, e entón aí é onde estivo o hospital, ata que don Ángel López Pérez, en 1920, pois 1920, decide construir o Hospital de Santa María, que se inaugura no ano 1929. Ben, entón, por que ese lugar? Porque ese é o lugar máis alto que ten a cidade dentro do recinto amurallado. Por aí era por donde entraba tamén o acueduto romano, non? Precisamente por eso, porque era o punto máis alto dentro do recinto amurallado. Tiña outra ventaxa, que era un lugar, ademais de ventilado, daquela, pois, sempre se buscaban, para establecer os hospitales, a hixiene requería que houvese ventilación, pero tamén requería que houvese sol, é dicir, que foran lugares onde os enfermos puidesen tomar o sol. Entón aí había un gran campo que era o residuo, o que quedara do Carballal, da Carballeira, que existe unha Idade Media onde se celebraba a feira mensual, todos os días un de cada mes. Precisamente o cuartel de San Fernando está ubicado entre a actual Rúa de San Froilán e a Rúa da Mormeilán. Bueno, pois a Rúa de San Froilán, eu ainda recordo cando todo o mundo lle chamaba a Rúa do Sol. Pois a Rúa do Sol, por que lle chamaban a Rúa do Sol? Porque pola tarde o sol entra por esa rúa, non? Entón, toda esa zona estaba por un lado alta e por outro lado era un lugar soleado, por tanto era un lugar idóneo, ideal, pois para que pudese vivir con certa comodidade pois esta xente. Para facer o hospital, o 18 de agosto de 1757 impúxose un arbitrio de un cuartillo en arroba de viño que se recollese e vendese na provincia, pero un ano despois aínda non se recadara nada. É dicir, todas as grandes obras que se fixeron en Galicia, supoño que tamén en outros lados, sempre se fixeron poñendo sobrecargas ou impostos ao consumo de viño, non? Lugo daquela, pois xa estaba pagando pois para facer a Audiencia Real da Coruña, para facer o Cárcere Real da Coruña, para facer o Camiño Real de Madrid a Coruña, e todo eso pagaba, sempre eran impostos que se impoñían sobre o viño. Entón, empezouse a recadar o imposto no ano 1758 e rematou en 1764 e recadáronse 329.386 reais, un pouco máis do que realmente costou a obra, que foi presupostada en 327.247 reais. Acábase no ano 1764 o arbitro e uns anos despois, no ano 1766, empezase a recadar para facer as obras da catedral. É dicir, a capela maior da catedral e a fachada principal da catedral tamén se fixeron con un imposto dun maravedí en cuartillo de viño que se vendese nas tabernas das parroquias, as dúas únicas parroquias que había na cidade de San Pedro e Santiago. Bueno,
como despois os cartos non chegaban para facer a obra, ampliouse a unha legua de distancia da cidade, é dicir, que todas aquelas tabernas que estiveran nunha legua redonda da cidade, pois tamén tiñan que pagar ese imposto. E como anécdota, este imposto para facer a capela maior da catedral e a fachada principal cobrouse durante 9 anos. Houbo que beber 112.500 canados de viño, que a 37 litros o canado supón 4.162.000 litros. Así que tanto a construción da catedral como a construción do Hospital dos Inválidos, como Camiño Real, a Audiencia Real da Coruña, o cárcere a base de beber viño. Bueno, quen son os arquitectos que fan o edificio, vamos, ou deseñan o edificio? O Concello, en primeiro lugar, nese ano 1751, manda a Madrid, al Marqués de la Ensenada, uns planos. E eses planos deberon de ser feitos porque, polo que era maestro de obras da cidade, Francisco Domingo Heitor, ou Hitor, a veces, bueno, aparece escrito de varias maneiras. Pero, claro, este señor pues, era un mestre de obras daqui que pues, non tiña coñecementos militares pois para poder deseñar un edificio de acordo cas necesidades que requería pois para que se fixera por un lado un hospital e por outro lado tamén un cuartel para a tropa, porque despois modificaron a idea e decidiron facer medio cuartel para aloxar tropa e medio cuartel para aloxar os inválidos. Por eso existen algúns planos en que aparece, pois eso, como con dous patios. Por esa razón, unha porta única, común, que uns entraban para un lado e outros entraban para o outro, pero dividido pola metade. Bueno, este boceto ou proxecto que fixo este Domingo Francisco Heitor non se chegou a facer. E entón, pois, hai un enxeñeiro militar que é Francisco Antonio de Zalaeta, que era o arquitecto do Real Cárcere da Coruña e tamén das obras do Arsenal do Ferrol, que é o que fai uns planos. Planos que despois foron tamén modificados por Martín Gabriel, que, ademais de 6 compañías de inválidos, inclúe un batallón de tropa e é o que divide logo o que sería o patio en dous patios, non? Pero en realidade o proxecto que se chegou a facer foi feito por Bartolomeu de Anfiú Bonavia, que asina os planos en Villafranca do Bierzo o 25 de marzo de 1779. E é a partir deste momento cando se vai a empezar a construción. É dicir, en marzo asina os planos e no mes de outubro empeza a construción do edificio. Pero este edificio non se rematou. Quedou o que sería a parte que dá a Rúa de Amor Meilán sin facer. Remátase ou péchase, entón a planta sería unha U que estaría aberta cara a Rúa de Amor Meilán. Péchase ou remátase o edificio no ano 1865. Bueno, entón, cal é o mérito que ten o edificio? Un compañeiro meu, enxeñeiro, falándome do sanatorio de Portela, pois
claro, a min preguntábame que mérito tiña o sanatorio de Portela, porque non era de pedra. E eu dixenlle, pero mira, é que a arquitectura, o valor dun edificio non se pode medir polos materiais e polos perifollos que teña. Eu chamo os perifollos o adorno, non? Porque senón un edificio de Le Corbusier que é de cemento e de vidro e non ten perifollos, pois entón podíase tirar con el e, sin embargo, non se tira. Por qué? Porque está marcando un cambio non só no estilo arquitectónico, sino tamén na utilización dos materiales de construción. Entón, que é o que lle ocorre ao cuartel de San Fernando? Pois ocorre algo parecido. Estábamos dicindo que a igrexa do Hospital de San Bartolomeu faise en 1769 e é unha igrexa de estilo barroco de placas compostelán. Pero en 1765 resulta que Julián Sánchez Bor fai os planos da nova fachada da Catedral de Lugo. E que é o que fai? En que se parece a fachada da Catedral de Lugo á igrexa do Hospital de San Bartolomeu? Ten un aire, ten un certo parecido, pero parecese xa pouco. E se o comparamos co cuartel, non se parece en nada. É dicir, o cuartel diseñase en 1779. E entón, que é o que pasa nestes anos? Pois que aquí os que están diseñando os edificios, Julián Sánchez Bor era tamén un enxeñeiro militar, son os enxeñeiros militares que traballan no Ferrol, no arsenal de Ferrol, que son os que introducen o neoclasicismo. É dicir, son os que introducen a arquitectura funcional, é dicir, o funcionalismo. A arquitectura, o edificio, ten que adaptarse á función que vai a desempeñar. A decoración é superflua, non vale pa nada. O que fai é encarecer a obra. Por tanto, prescindamos da decoración. E ese é o mérito do edificio. Claro, non ten perifollos. E como non ten perifollos, non vale pa nada. Bueno, a propia Consellería de Cultura, porque o edificio catalogouse, descatalogouse, podíase derrubar, podíase conservar, todo estaba en función de a que se iba a destinar. Bueno, pois a Consellería de Cultura tiña catalogada a cornixa porque era de granito. É dicir, o que é inconcebible é que unha Consellería de Cultura se fixe no mérito de edificio porque é de granito a cornixa. Bueno, pois tamén son de granito recercaos das ventás e das portas, non? Pero vamos, o mérito do edificio non é polos materiais, senón porque hai un cambio na concepción da arquitectura. Bueno, que vai ocurrir agora co edificio, non? O estado lamentable no que está. Bueno, primeiro, en época de Notario Vacas, Notario quería tirar con todo para facer un centro comercial. Era un Corte Inglés, porque non é nada se non ten un Corte Inglés. E entón, pois, quería facer un Corte Inglés. Bueno, pois, afortunadamente, non se derrubou o edificio e non se fixo o Corte Inglés. Despois, unha vez que o compra o Concello por 350 e tantos millóns, me parece que se pagou o Ministerio do Exército, que esa é outra historia que eu non comprendo. É dicir, si ese edificio se fixo cos impostos dos de Lugo, por que razón é propiedade do Ministerio do Exército? En tal caso, debería de ser usufructuario do edificio, e unha vez que non lle sirve para nada, pois o lóxico é que o devolvera os seus legítimos propietarios, que é a cidadanía de Lugo, o pobo de Lugo, non?
Eso sería o correcto, non? Non, pois pagáronse 351 millóns. Eu supoño que moitas veces é por desconocimiento que teñen os secretarios dos concellos e os políticos que lles toca gobernar o concello en cada momento da historia dos propios edificios. Porque si o secretario do concello coñecese que este edificio se fixo con impostos da xente de Lugo, pois ao mellor, eu non o sei, pero ao mellor cambiaba a situación e en lugar de ter que pagar o Ministerio de Exército, pois ao mellor non lle había que pagar nada, non? Ben, de aí a importancia que ten tamén coñecer a propia historia por moitas razóns, pero unha delas pode ser incluso desde o punto de vista interesado a hora de facer estas reversións, non? Bueno, despois foi cando se decide construir aí o auditorio. Como acaba de explicar aí un momento Antón Bau, pois houve un concurso de ideas, presentáronse 12 propostas e recaeu a proposta gañadora nun arquitecto que era de Lugo, ou que é de Lugo, e que é o que facía aí? Pois insería un cubo no edificio cortando parte da fachada oeste. E claro, os arquitectos pois teñen unha certa habilidade para xustificalo todo. É dicir, o mismo xustifican A que xustifican B. E entón decían que se recuperaba a primitiva planta en U que tivera o cuartel. Pero eu xa expliquei que o cuartel, que é así de planta rectangular, esta sería a fachada da rúa de San Froilán, esta a da Mor Meilán, e por aquí Quiroga Ballesteros, e por aquí Praza de San Fernando, non? Entón, o cubo inseríase aquí, e o que se cortaba era isto de aquí. E históricamente e originalmente a forma en U era por aquí, era por este lado. Isto era o que non se rematou hasta 1865. Por tanto, era unha verdade a medias, non? Ben, polos problemas que despois orixinou o exceso volumétrico dese edificio, pois interviu ICOMOS e desistiuse aí da construción do auditorio. E entonces buscouselle un uso que, a meu modo de ver, pois é adecuado, que é o dedicalo a un museo da romanización. Museo da romanización ou do que sexa, pero Lugo necesita imperiosamente un museo arqueolóxico, exclusivamente arqueolóxico. Hai miles e miles de pezas que están almacenadas, que incluso as teñen os arqueólogos nas súas casas porque non lle las queren no Museo Provincial, que é onde a lei di que hai que depositar, pero que non as poden coller porque non teñen onde metelas. E entón Lugo necesita imperiosamente un museo arqueolóxico, non só para enseñar algunhas desas pezas, sino para almacenalas, para que estean aí depositadas, para poder catalogalas, para poder conservalas, restauralas e divulgalas. Lugo é un xacemento arqueolóxico, todo o que está dentro do recinto amurallado e tamén unha parte de fora, non? E é unha riqueza, non só é unha riqueza histórica, é que tamén desde o punto de vista dunha cidade que vive fundamentalmente do sector terciario dos servicios, o turismo que pertence a ese sector, pois é un elemento económico moi importante, non? E entón, pois, eu creo que a cidade de Lugo debería de poñer en valor, pois, toda a arqueoloxía que ten, que xa se está facendo con estas musealizacións. Ahora acabamos de ver xa por fin aberto pois o templo de Mitra e a casa anexa, non? E aí, pois bueno, ahora pois vanse
abrir as ventanas arqueolóxicas da rúa do Conde de Pallares, perdón, do Doutor Castro, para que se vexan máis mosaicos dos que vemos na Casa dos Mosaicos. Temos a musealización tamén de San Roque, aunque tamén desgraciadamente pechada, e eu creo que é o mellor destino que se lle pode dar a ese edificio. Que pasou? Pois outra vez que volvemos a meter a pata. É dicir, a Xunta que non quere facerse cargo do edificio, por tanto, non é a propietaria do edificio, convoca un concurso de ideas pois para facer o Museo da Romanización, a que se presentaron, me parece que foron 70 ou 72 concursantes, proxectos, ideas, non? Ideas, non? E hai un xurado, e ese xurado pois dalle un premio e dous acésit pois a uns proxectos, pero que resulta que incumplen tanto o que di a Lei de Patrimonio pos BICs, pos edificios declarados ben de interese cultural, como incumple tamén o que di o propio PEPRI de Lugo, de que estes edificios son prácticamente intocables. E que o que fai a idea premiada? Pois eliminar forjados, de maneira que o que sería a primeira planta e o baixo cuberta queda todo nun mesmo volume, que eso prohíbeo a Lei de Patrimonio facer esas cousas, abre portas onde non existen, etcétera. É dicir, que a propia Consellería, que ten a obriga de velar pola conservación do patrimonio, é a primeira que incumple as normas que ela mesma lle obliga ao resto dos cidadáns a cumplir. E entón, que pasou? Pois pasou que un equipo que se presentou ao concurso e que supoño que se adaptaría ás bases do concurso publicadas pola Consellería, recurriu aos tribunal. Primeiro recurriu á Xunta, á Consellería de Cultura, desestimou o recurso e entón recurriron aos tribunales. E aí está. O máis probable é que os tribunales anulen ese concurso, co cual, pois, aínda se vai a dilatar máis a cuestión, non? Entón, cal é a situación? Pois a situación xa a vemos, un edificio que se está arruinando. Os edificios son como as personas, é dicir, un edificio cando queda deshabitado empeza a esmorecer e empeza a arruinarse, non? E é unha lástima porque precisamente na declaración de Vic o mérito que se lle dá ao edificio é que desde a súa construción en 1779 hasta hoxe conserva a súa estructura tal cual, prácticamente sin ningunha modificación, e ese é o mérito que ten o edificio, ou que polo menos é o que figura na declaración de Vic. E nada máis, agora abrimos un coloquio e comentamos máis cousas. Bueno, eu non sei se asustou alguén porque viu todos estes papeles aquí, non? E eu vou contar ahora, para destendernos así un pouquiño, unha anécdota que me contara a min Filgueira Valverde, que foi a unha conferencia e entón o conferenciante levaba a conferencia escrita e antes pois era mecanografiado en máquina, non? E resulta que a conferencia non daba acabado e veña a pasar papeles, e veña outro papel e outro papel, e nun silencio que houbo así na sala oíse unha voz que dicía: "E o cabrón trainos finos". Porque cando se escribía a máquina
as copias sempre se facían nun papel máis finiño, non? E debía de terlo escrito neso, non? A ver, algunha pregunta, algunha curiosidade, algunha opinión? Amplía un pouco o da Museo da Romanización, o proxecto que había para Galiza de 4 museos, un en cada provincia. Sí, bueno, eso ven... De Pérez Varela na época... Eso xa ven da época de Pérez Varela. É dicir, aquí é que non hai ninguna cousa que se faga en menos de 20 anos. Non hai posibilidade. Entón Pérez Varela decidiu que eu viñen aquí a esta sala, non sei se recorda Jesús, aquí houve unha presentación dese proxecto ou desa idea de Museo da Romanización en Lugo. Viñera a que era xefe de arqueoloxía, Marucci, como se chama Marucci, que nunca me acordo. María Xosé Tallón. Bueno, María Xosé Tallón, que era a xefe de arqueoloxía, veu aquí a esta galería a presentar este proxecto. Entón, a Xunta o que pretendía, e de feito algo xa fixo, era que Lugo fose o referente do mundo romano. Era lóxico, non? E entón creaban aquí o Centro da Romanización de Galicia. Despois, Pontevedra era polos petróglifos de Campo Lameiro, que eso xa está tamén en funcionamento, eso xa está todo acondicionado, con un edificio anexo, pois tamén ali pois para explicar e tal. En Ourense, eu non sei se era San Cibrán de Las, ben, que eso tamén está xa, non? Bueno, un edificio ali construíron e tal. Na Coruña eu non sei se eran os Dolmes, Dombate, non? Bueno, e Lugo pues, está todo feito, o único que ao mellor non está rematado de todo é o de Ourense, pero é que Lugo non ten nada, ten un edificio que se está arruinando simplemente porque a Xunta, para evitar a súa responsabilidade de ter que conservalo, non o quere coller. Ourense está prácticamente terminado. Sí. Bueno. Eu vai pouco tempo. Máis preguntas por aí ou reflexións en alto. Parece que non ten solución o tema do edificio, non? De darlle para saída. A solución teno todo. O que hai é que poñer vontade por parte das administracións. Vamos a ver, estamos nunha situación difícil porque como hai que pagarlle aos bancos, pois claro, hai que sacar os cartos do outro lado para que os bancos non dean en quebra, non? Os políticos, claro, eles moi doado decir non se pode facer porque non hai cartos, pero non é certo. É dicir, todos os anos o Parlamento aproba un presuposto que supoño que algo para inversión haberá. Entón, que terán que facer? Pois terán que quitar un pouquiño de aí e dicir, bueno, pois como o edificio de Lugo estáse caendo, pois vamos quitar uns cartos pois para facer o lousao, que é o primeiro que se debe de facer nun edificio deste tipo para que non se siga arruinando, ou se non é facelo, pois reparalo, ver a ver que sitios onde hai goteira, eu que sei, algo terán que facer. Os impostos subiron. Os impostos subiron. Evidentemente, claro que sí. Os impostos subiron e os soldos baixaron. E as pensións tamén. Eu xa decía que, co tema da pregunta que facía legal, salvar o edificio non é tan difícil. Salvar o edificio. Deixemos ao lado, se se quere, o tema do proxecto do Museo da Romanización, que para nós é irrenunciable, pero hai que salvar o edificio. Salvar o edificio non é tan difícil. A cuestión, pouco de vontade política. Eu xa o decía antes, que unha 10ª parte do que se vai gastar outra vez nos orçamentos da Xunta para este ano 2014 na Cidade da Cultura, se podían facer as obras de consolidación, que creo que é o que se refería a Adolfo, necesarias para evitar que o deterioro do edificio continúe avanzando,
e que en algún momento dado xa non se pode facer ningún proxecto do Museo da Romanización porque non haxe edificio para facelo. Eu agarrome tamén a unhas palabras que outro día na inauguración da rehabilitación da ponte dixo a ministra de Fomento, Ana Pastor, non? Ante a baixada de cabeza tamén dos responsables do Partido Popular de Lugo. Dixo literalmente, me quedaron grabadas, que Lugo tiña un valor patrimonial, o Concello de Lugo tiña un valor patrimonial que tiña que ser prioritario. Eso dixo a ministra nesa inauguración, insisto, coa baixada de cabeza dos responsables políticos do Partido Popular de Lugo, porque evidentemente o debate xa estaba aí. Tamén comentou algo que nós tamén nos imos aferrar a hora de facer peticións á Xunta, xa que eles din que non teñen recursos, aínda que o dubidamos, que para o vindeiro ano ese chamado 1% cultural que ten a disposición o Ministerio de Fomento, co que se fixo o arranxo das obras de rehabilitación da ponte, que se ampliaba e se ia chamar 1,5% cultural, non? Pois nós tamén nos imos aferrar a iso para instar a Xunta a que solicite a través dese plan do Ministerio de Fomento os recursos necesarios para poñer en marcha o proxecto e, polo tanto, para evitar que o cuartel de San Fernando acabe nunha ruína definitiva. Pero independientemente, viendo que la Xunta no hace nada, aquí usted estáis en un ayuntamiento que tendrá que tomar alguna medida, sea pequeña o sea grande, para lo usado, para reparar las posibles grietas que haya en el usado. Ahora, si no hace tampoco nada el ayuntamiento, entonces ahí tenemos un museo que se ha hecho hace poco, con prisa, con una dignidad buena, que para uno será mejor y otro será peor. Se gastó una inversión importante y en el San Fernando no se hizo nada porque no se puede. Con ayuda europea o sin ayuda europea, pero para lo usado tendréis que tomar alguna medida. Pues tiene que tomar alguna medida. El pueblo de Lugo lo agradecerá. No esperemos a la Xunta. Sí, pero vamos a ver. Para unas grietas puede ser. José, mira, o problema está en que a Xunta non quere asumir a responsabilidade que lle corresponde. É dicir, esa é unha postura cuca. É dicir, o Concello compra o cuartel para cederlo á Xunta. E hai un acordo en ese sentido. Pero ahora di a Xunta, eu non o collo, e como non o collo, ten que cargar o Concello cas obras que ten que facer de mantenimiento. Pero é que eso non é normal, non é lógico. É dicir, a quen cederon o edificio é a Xunta. E, por tanto, a Xunta é a que lle corresponde atendelo. Pero, claro, como di, non, é que como eu ainda non o collí, pois non é meu. Hombre... E hai outra cuestión que tamén quero sinalar sobre a responsabilidade da Xunta. Nós xa dixen antes que estábamos dispostos a pular para que se fagan esas obras de consolidación e se o Concello ten que colaborar cunha parte, colabora, pero a Xunta ten que estar aí por dúas cuestións fundamentais. Unha, primeiro, vai ter que autorizar calquera tipo de intervención que faga aí o Concello porque iso é un BIC e ela mesma declarou BIC ese edificio. Entón ten que colaborar, ten que comprometerse tamén aí, non só cos parabéns, sino con recursos económicos, porque ademais a ela lle vai corresponder en algún momento determinado seguir con ese proxecto e polo tanto asumir a titularidade. E eu non quero imaginar se isto segue así nestas circunstancias de estrangulamento por parte da Xunta para Lugo, porque non se pode definir de outra maneira, estrangulamento político e polo tanto os cidadáns de Lugo e neste caso o patrimonio de Lugo, que o Concello acometa evidentemente para salvar o edificio calquera obra de consolidación e despois a Xunta diga que nin as autorizou, que eso impide facer o proxecto, etc. Porque estaríamos nesa posibilidade. Por tanto, creemos que a Xunta se ten que comprometer porque ten unha responsabilidade adquirida aí e ten que estar presente aí, ten que participar niso. Senón pode ser moi perigoso. É que con independencia de que teña ese deber, digamos, de asumir a titularidade do edificio, é que é un BIC, é un ben de interese cultural exactamente igual que a catedral e a muralla. Entón, se cae unha parte da catedral ou se cae unha parte da muralla, resulta que a Xunta ten que acudir a arreglala, a solucionala. Entón,
a muralla e a catedral sí e o cuartel de San Fernando non, é que é unha pura contradición, porque a Xunta foi a que declarou BIC a ese edificio e por tanto ten unha responsabilidade que lle ven por lei de conservar ese edificio. O sea que agora o cuartel de San Fernando realmente non é de ninguén. Sí, No, é do Concello. É do Concello. é do Concello. É do Concello, pero é un BIC e ao ser un BIC hai que atendelo e aténdese, claro, con cartos de autonomía e tamén, se os pon o Concello tamén, claro. Pero, evidentemente, o que acaban de dicir aquí é que para facer obras aí, para intervir aí, inda que sea solo poñer unha lousa, hai que pedirlle autorización á Consellería de Cultura, porque é un BIC. Pero legalmente non se pode exigir. Non se pode legalmente ir contra a Xunta para que asuma o que ten que asumir, se hai un compromiso. Vamos, non sei. Pregúntame, porque é que se quita non. Legalmente, claro, supoño que sí, que se pode ir aos tribunales e tal, e entón ao cabo de 5 anos, cando xa caeu todo lousado, os tribunales din, sí, ten razón usted, a Xunta é a que ten que arreglar isto. É que? Paco. Hubiéramos asociado que se origen da charla, porque tamén había unha época de indefinición. Sabíamos a decir o arquitecto con artigos da prensa. Mesa. Quero dicir que hai uns anos o Valle Inclán, eu estaba na directiva, a raíz dunhas indefinicións que había tamén, que se a muralla era de Madrid, era do Estado, que se era de non sei sabe quen, que se era particular pouco menos, o Faletrigo tamén sacara artigos na prensa. No Valle Inclán convocáramos unha mesa redonda na que presidía el notario Vacas como alcalde de Lugo, o señor Sicár Jiménez como director xeral de Patrimonio da Xunta e Marina Mariné como representante do Ministerio de Cultura de Madrid. Entonces fixeron as exposicións do tema, tamén toreando que si es tuyo, es mío, non sei que. Entonces a raíz do coloquio do público quedaron comprometidos ali públicamente a, bueno, como se vai nas negociacións políticas internacionales de guerra e non guerra, ¿no? Unha cousa así parecida. E a raíz de eso, pues, foi cando hubo compromiso das administracións delimitando titularidades e compromiso de actuación. Ahora hai miserias como que non ten luminarias e esas cousas que están pasando, non? E outras máis. Pero polo menos tomouse a determinación, foi como un punto cero para decir a muralla miña ou compartímola, de feito transferiron a Xunta de Galicia, pero houve actuación do Ministerio da Administración Central, do Ministerio de Cultura, pola aportación, etc. Volverá que facer unha mesa redonda desas de alto nivel, digo eu. Sí, bueno. No, desde logo, o que vai ser a presión civil vai ser clave neste caso, non? Porque, bueno, é importante para Lugo, importante para Galicia, e un desinterés claro da Xunta, e eu creo que é un agravio para a cidade, e que sí que sería necesario, sería moi desexable que houbera unha demanda civil moi forte para eso. Logo tamén, unha reflexión, a importancia que lle demos nós ideolóxicamente é que cidade queremos, non? O sea, non se trata de que non nos fan caso a Lugo, non, é que por dignidade, polo tipo de cidade que queremos, pola importancia que ten dentro da nosa visión da cidade, necesitamos eso, porque é moi importante para Lugo, máis igual que outras cousas, non? Ten unha reflexión así que fago. Se me das outra vez a palabra, vamos a ver, se nos queixamos, tuvelo prensa e se trata, de que en Lugo os turistas botan escasamente 20 cámaras, van a catedral, suben a rampa aquela aquí dentro da catedral, ven a muralla, sacan unhas fotos, se lles fai chistos o pulpo, veñen a probar e marchan para Coruña ou para Santiago. É que é lógico. Vamos a ver, se os domingos, por dicen que cuestións económicas, os funcionarios teñen os seus dereitos, non hai un personal supletorio, por que está cerrado os festivos e domingos o museo provincial? Por que? Que enseñamos logo? A xente vai a catedral e marcha de aquí, non ten nada que ver. E a oficina de turismo da Xunta tamén está pechada. Claro, ahora todo é crise, se queda forrar nos salarios, todo é crise, pero é que así a xente non queda, non gasta na hostelería, non queda na cidade, non, a que vai a quedar?
É que ese é outro tema que eu creo que está pendente na cidade. É dicir, que é o tema da explotación turística da cidade e da promoción da cidade fora de Lugo, non? É dicir, o turismo de fin de semana é un turismo tamén moi interesante que podía desenvolverse durante todo o ano. Aquí os meses fortes do turismo pois son agosto fundamentalmente, non? Xullo, agosto. Pero é que o turismo de fin de semana, dese que poden facer pois a xente que vive en León, en Burgos, en Zamora, en Salamanca, en Palencia, en Oviedo, en Gijón, en Avilés, na Coruña, en Ourense, en Vigo, de vir a Lugo. Entón, se se fai unha promoción do que temos, que hoxe temos xa moitas cousas que enseñar, temos unha cidade que segundo os propios turistas é agradable, é bonita, está ben, pero claro, un cando vai de turismo por aí quere ver cousas. Entón, claro, se ven ver cousas no fin de semana resulta que está pechado, pois entón que? Ou as propias oficinas de turismo donde un sempre vai preguntar por un plano tamén está pechado, mas entón máis por aí? Non están pechadas, nin a oficina de turismo nin o Museo Provincial en fin de semana. No, a da Xunta está pechada. Da Xunta, vale. Pero do Concello non. No, a do Concello está aberta, pero a oficina da Xunta sí que está pechada. Está aberta. Bueno, pois non sei se alguén quere preguntar algo máis. Se non, bueno, agradecerlle a Adolfo a súa presencia aquí, a todos vos, e agora, bueno, eu creo que Xesús se fai a favor, Vainos despedir, Si me permiten, vainos botar fora co ben que se está aquí. Alegrame moito que estedes ben, estás en casa. Penso eu. Pois eu creo que despois de o oír e ver, en fin, teño que darlle as gracias a Adolfo, o noso querido historiador lugués, pola exposición que fixo do cuartel de San Fernando. Indudablemente, eu, como lugués que son, penso que é moi desagradable ver como se están destruindo non solamente o cuartel de San Fernando, sino outras moitas cousas. Penso que temos a sorte de vivir unha cidade encantadora. Temos moitas cousas que cantas cidades de primeira categoría desearan ter do que temos nós. Cantas, por suposto. Polo tanto, querido Adolfo, moitas gracias por esa exposición culta, histórica, clara e amplia que nos acabas de dar. E a Semade tamén quero dar as gracias ao BNG, porque sempre constame que ten unha gran preocupación por ensalzar a dignidade da nosa cidade. E agora, se me permiten, eu quixera facer unha pequena reflexión vulgar, hasta certo punto xocosa e ademais en sentido figurado. Queridas luguesas e lugueses, non permitamos que nos deixen en pelotas. E a todos vostedes, moitas gracias.